terremoto, hipocentro, onde se produce o terremoto. Que do epicentro é onde se sente máis o terremoto e por algunhas partes que queda máis alonxada e se sente pouco o terremoto. O punto no interior da Terra onde produce esa liberación de enerxía chamase hipocentro. O punto da superficie máis preto do hipocentro é o epicentro. Placas é que se van movendo lentamente hasta que chocan e se produce o terremoto. O terremoto en Nepal causa máis de 4.010 mortos. É 1 millón de nenos con necesidade de axuda. O terremoto causou moito medo ás persoas de Nepal. E destruiu as casas e as estradas. 200 persoas estaban desaparecidas tras a avalancha do terremoto de Nepal. Que as placas cando chocaron fixeron subir a estrada e quedou en trozos. Nepal, un país do continente asiático, atópase entre a China e a India, e pegado a Bután. A súa capital é Katmandú. Está na cordilleira do Himalaya, ata os 8.500 metros do Everest. No seu relevo só hai montañas e algunha chaira pequena. No Nepal hai dous costumes moi importantes. Descalzarse antes de entrar en casa e rodear os templos no sentido das agullas do reloxo. Os costumes do Nepal basanse nas tradicións e nas creencias da religión hindu e budista. En Nepal viven nas montañas en casas grandes e pobos, pero tamén outros povos como dos Sherpas que viven aislados sen carreteiras por culpa da neve. Entón teñen que ir repartidores a darlle o alimento con animais e eles levando as cousas. Nepal é un dos países máis pobres e dedícanse á agricultura e plantan arroz, millo, trigo e patacas e crían búfalos, vacas, cabras e ovellas. A súa fauna é moi variada, desde rinocerontes, leopardos das neves, monos, osos, golfiños do Ganges, e todo iso vive nas chairas. Logo, nas montañas, viven cabras, antílopes tibetanos, felinos, gamos, felinos e llamas. A súa flora tamén é moi variada. Hai 6.500 variedades de flores, magnolias, xazmíns. Nas xunglas do Himalaya medran máis de 100 especies de orquídeas. Bosques de rododendros e os máis grandes están preto de Katmandú. Unha comida típica no dal bhat É o dal bhat, que se consume 2 veces ao día, unha vez ao amencer e outra despois de anoitecer. Que hai moitas plantas no Himalaya
En Nepal teñen costumes moi extraños, como quitarse os zapatos antes de entrar en casa. Hai moitas variedades de flores e moitos animais. Ten moita variación climática debido á variedade de relieves que ten. É comparable ao clima da montaña en cualquier lugar do mundo. É caracterizada pola época do monzón, que empeza a mediados de xuño e remata a mediados de setembro. Durante este tempo soe llover case todos os días. O clima é tropical polo sur do país, moderado polos vales, é moi frío polas zonas montañosas. O tempo Cancún hoxe durante todo o día vai haber nubes e sol con posibilidade de tormentas e chuvia débil. As temperaturas van a estar entre os 27 de máximo e os 9 mínimo. Estas condicións atmosféricas dificultan os labores de rescate e descombro. O hinduísmo é unha das relixións máis antigas do Nepal e esta é moi coñecida. O seu deus supremo chámase Brahma, pero ten moitos deuses, miles e millóns. Hai 7 monumentos que son patrimonio da humanidade e 6 foron derribados polo terremoto. Eses 6 foron 3 plazas de Dubai, 2 estufas, que son os restos das reliquias e un templo hinduista. Pashupatinath, dos lugares sagrados hindu dedicado ao deus Shiva mais importante do mundo. O templo Pashupatinath é dos templos sagrados do deus Shiva. Pashupatinath é o deus dos animais e o seu templo foi destruído. Chamunarayan sitúase a poucos kilómetros de Bhaktapur, a cidade máis conservada de Nepal. Chamunarayan está derrumbado. En Swayambhunath, conocida como o Templo dos Mundos, e Bodhanath foi derrumbado polo terremoto.